Ana Pontón enfrontase agora mesmo a 6 meses decisivos con as novas eleccións xerais e tamén unas novas autonómicas. Non hai mellor modo de debuxar ese escenario que cos datos reais o último gran golpe dos nacionalistas produciuse o pasado 20 de decembro. O BNG entón quedou literalmente fora de xogo. Logo de 20 anos, os nacionalistas galegos non obtiveron representación no Congreso. Por riba deles, non só En Marea con 330.000 votos máis que nos candidatura galega. Tamén Ciudadanos. Esta é a evolución de voto nas eleccións xerais. Moito habería que retroceder, como ven, para topar niveis semellantes ao actual. Perderon 2 de cada 3 votantes con respecto ao ano 2011. Polo camiño, dende 2008, deixaron 140.000 apoios. Moi lonxe están do pico que alcanzaron no ano 2000, con case un 19% dos votos. Agora mesmo teñen tan só un 4%, unha porcentaxe coa que nin sequera terían acceso ao Parlamento galego, e o problema está precisamente aí, porque en outono teremos novas eleccións autonómicas. En esas últimas eleccións autonómicas do ano 2012 perderon 124.000 votantes, pasaron do 16 ao 10%, de 12 a 7 deputados. Foron, recorden, as eleccións do nacionalismo dividido. Moi lonxe queda aquel ano 97, cando foron por primeira vez segunda forza política galega por diante do PSDG. Unha sangría de votos directamente relacionada coa sangría de militantes e o motivo maioritario de todas esas baixas das que hoxe falamos, a política de alianzas. A última asamblea do BNG de finais de febreiro marcou a nova folla de ruta. Nese novo horizonte só está unha candidatura de unidade nacionalista condicionada a que Beirás rompa con Podemos, algo que non vai ocorrer. Claro, nos queremos diluir nunha forza política que está claramente situada nun espazo como é o de Podemos. Acabamos de ver nestos últimos días, non? Mesmo como representantes da Marea en Madrid, cando se lles pregunta como é posible que nesos 100 folios que se escriben para facer un pacto de goberno non apareza ni unha soa vez Galiza, e algúns representantes din que tampouco aparece Extremadura, que tampouco aparece Murcia. Bueno, esa non vai a ser nunca un espazo onde se poda situar o BNG. Porta pechada as mareas, como ven, e polo tanto aberta os que non comparten esa idea. Consecuencia desbandada con nomes moi significativos, dende Anxo Quintana, dous dos nosos convidados desta noite, Carlos Imerich e Manuel Antelo. O alcalde de Vimianzo, un dos últimos en deixar o BNG, agora encabeza o proxecto Foro Galego, cun obxectivo: crear unha candidatura de unidade nacionalista de esquerdas e sen vetos. Así que, como ven, a cousa vai baixa a baixa, como xa pronosticaba o propio Imerich a saída desa última asamblea do BNG. Isto como un limoeiro, non? O sea, nun limoeiro sabedes que hai moitos limóns, pero cada un vai madurando o seu tempo. Bueno, nos estamos maduros, xa caímos o chan. Outros van madurando. Pero bueno, un limón cando madura cae. Eu creo que estamos obrigados a facer nacionalismo desde outros lugares.